Oiches, Alberte, estamos en Twitch. Estamos xa en vivo e en directo. Estamos en vivo e en directo en Twitch. Deixa a cámara. Podo saudar? Xa te vexo. Podo saudar? Hola, hola, hola mamá. Hola. Que tal? No, mamá no, porque miña nai, quero dicir, xa contarei despois como envía os Ibai, audios que de tal? WhatsApp. Ibai. Oye, Ibai, imos a por ti, pero dende o bo rollo, o sea, non como crítica a unha cousa que non entendemos, senón como rollo de irmán a irmán, do, No, pero imos do facer éxito. unha velada de boxeo. Home, eu creo que non, eu creo que Eu creo que che pinto a cara de sangre. Pois eu iba a dicir todo o contrario, creo que che dou dúas luvas que te poño a comer parqué fuertemente. Podemos facer un cara Hai que empezar a cara. así, hai que empezar así o programa. Sí, igual eu peso máis que a ti, eh? Eso Igual revéntote. Non ten que ver, non ten que Sí, ver. sí. Porque eu culebreo que Igual eu morres eu como a segunda tempada do Bueno Carallo Bueno. Oh, que ben fiado, eh? Que ben fiado, Silvio Falcón, eh? Preparou una na casa, é dicir, aquí. É preparada. Mira, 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 mira. Estamos aí. Mira, mira como estou aí, como en segundo termo, eh? Sí, en claro. segundo termo. Home. Aquí non hai nada ao azare, eh? Non hai nada ao azare, eh? É Como Bueno, eu xa teño protagonismo no resto de programas. Perdón por ferir o teu ego, Alberto. No, o meu ego non se fire Camiña só. con calquera chorrada, eh. Quero dicir, hai que darlle duro ao meu ego. Ego, falando Viva un pouco la de todo. Feria de abril, hombre. Bueno, Oye, estamos nada, aquí. mira, conseguimos que baixara o número de persoas que nos vira ata a bonita cifra de unha unidade. Non mires aí. Non Vale, mires vale, aí. vale. Esto van a consumir todo por Spotify. A posteriori, ¿no? Sí, claro. Porque quen viría un mércores a vernos? ¿Quen se lle ocurre? Quen estaría disposto a presenciar ou vir este programa derradeiro programa da tempada do Bueno Carallo Bueno? Ti queres saudar a esta xente que temos aquí? Home, eu quero saudar a unhos oíntes moi especiais que viñeron Pero non te rías así deles, eh. Es Rollo proceso. especial, especial como mal, Especial ¿no? pa mongolo, queres dicir ti? Sí. No. Eu non iba por aí, eu non iba por aí, no. Mongolo é unha palabra que quero reivindicar aquí. A ver, por certo. a ver, pechamos tempada, pechamos Audiencia Nacional. Bueno, no, por decir mongolo, moi mal, non tiño as cousas, no. En fin, mongolo, pero mongolo xenérico, non Con respeto. Non especifiquei, non dixen mongolo, por exemplo, Marichalar, non dixen. Claro. Sí. Mongolo, así, en abstracto. Mongolo como os nosos no. No, pero é unha palabra, tío, é como, sabes, como es tantas os, mongolo, esas palabras que che enchen a boca, Aparte, se o mongolo. dixeras con calquera outra vocal sería igual de subnormal, sabes? Menguele. Menguele, É igual, mangala, é igual de subnormal. Mongolo, Efectivamente. ojo, bueno. Bueno, vale, moi ben. Houbo aquí crítica política incluso, eh? Non sei. Date conta, eh? Bueno, saúdaos ti, que eres a parte, digamos, institucional Mira, eu do teño programa. Un vaso agora mesmo para os que nos escoiten en audio Mira, da Feria de Abril de está, Cataluña. colleu un abaneco en galego, sabes? Que é o Sí. termo correcto, abaneco. Rollo moñeco, sabes? Estáse dando un pouco de aire, señor Falcón, porque aquí estamos a 45 grados centígrados. Sí. Eu, tes aquí, eu hai que dicir tamén porque nos estén escoitando Temos que e non vendo. presentar aos Momento, momento. Que ti estás nunha cadeira de youtuber, destas de con bo chasis, Eu estou na miña casa. cunha boa respalda. Na miña casa. E a min terme nunha silla destas de Sky barato. Pois íbache pór nunha desas do comedor, eh. Sky barato que levo sentado aquí dende as 4 da tarde, cando levante os collós van a erguer a silla e van a levar comigo a facer transbordo na línea 3. Pois mira, esta cadeira regaloume unha amiga de Aina, xa lle direi esta mensaxe de Sí, da miña parella. sabes, cando levante a colloada vai soar como cando pechas unha cremallera. Brrr. Bueno, tampouco é moita perda, a verdad. Tú xa fixeches o traballo, un No, pai no, desde logo, desde logo. Que temos convidados. Temos, bueno, convidados, a ver, convidados, tampouco te flipes. Ah, bueno, no, igual non queremos que falen. No, quero dicir, son xente que veu. Sí. Xa Están está. aquí na miña casa e pois hai que dicirlle hola. Saúdaos, por favor. Pois temos a Pablo Casal e a Uxío Meis Casal, díxeno mal, eh. A ver, Queixal, non se lle vai escoitar. Moa en catalán. A ver, deixa de podes escoitar, eles non se van ver pero entón, a ver, Pablo, achégate ao micro, por favor, di. Boa tarde, que tal, rapaces? Ben, escoítase aí, a ver, Uxío, ti fas aí a proba. Sí. Este parte que non é unha proba de audio da Panorama. Non ve un paxaro, eh? É Uxío Meis, o noso antigo arquienemigo. Sí. Agora xa Galiza colega algo máis, que eh? incluso ven a túa casa e trae unhas leis campesinas, quer dicir que cuidado con eso, eh. Sí. Que trouxeches ti, Alberto? Eu trouxen a miña presenza. Ah, vale. Trouxo o seu Que vale, micro. que vale bastante máis que unhas rufles gamón gamón. Depende de onde as compres. Si compras aquí abaixo no supermercat do Born, Correcto. A la gentrificación. Sí. Problemas da gentrificación, eh? Hai gentrificación en Galicia. Espero que non. En Ahora van Grou, aquí os- en Sí. Grou Sí. hai gentrificación. Mira, no 95% dos municipios galegos, non. <laughs> No resto igual tampouco. En Compostela igual empeza a haber gentrificación. Eu dígoche, en tres sí que os hai. En cales? No Grove, No Grove? na Coruña e en Santiago. O Grove, é que eu xeo é do Grove. No, xa, se tardaba A ver, dixo esto como intro está quedando moi largo, dixo igual. tres palabras e unha xa foi dúas. O Grove. E outro non sei que, outro foi pi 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 pi. Eles dino xunto, o Grove. Sí. Sabes que non sei que lles pasa na cabeza que como que xuntan O Grove junta letras. O Grove, mi villano favorito. Está claro que non estades moi postos na etimoloxía Non, en outras cousas tampouco. En a toponimia cala galega. Cala un pouco, Uxío, que este é o noso programa. Pois temos a Uxío Meis e a Pablo Casal de público fijo discontinuo. Non descartamos que en algún momento se colen por aquí. Sí. Como decimos, este programa está saindo en Twitch, pero vos estades escoitando o sábado, como é habitual, Claro. co voso plataforma de audio. Recorda aí as plataformas de audio nas que estamos. Estamos en Spotify, estamos en Anchor, en Apple Escoitas, estamos en, bueno, na Estamos FM en Barcelona. Estamos en Barcelona, aquí no barrio do Born, xa sabedes, barrio que cheira a mexo, pero bueno, polo demais moi bonito tamén. Están Claro. rehabilitando, están facendo algunha rúa peonil. Aquí estamos. Ya ano que vén hai eleccións, veremos a ver que se ha colado. Eu vou votar Colau, mira, por joder. Buah. Sí. Eu sempre eu son un antisistema. O sea, vas ao revés, cando ninguén a vai votar, Eu ti nunca con Colau. Eu nunca votei a Colau. E agora? E agora sí. Ada. É que, claro, correcto. É que van, non vou dicir en que rúa vivo, xa sabes que eu son moi Sí. da miña privacidade, É que sou un pouco celoso da miña privacidade, entón non vou dicir que vivo na Avinguda Meridiana, pero están facendo aí unha rehabilitación. Ali diante do metro da Sagrera, non? Correcto. <laughs> Fillo de puta. Entón están quitando o carril ao coche, basicamente, poñendo un pouco de árbore, un pouco de céspede, Ajá. Deixando todo o que non fan en Madrid. Dixeche céspede e eu pensei en Pancho Céspede. Todo árbore, la vida loca, verdad? Sí, la vida ai, loca, esa la vida vida loca. loca, loca, bueno, en fin, loca. xa que me cortache por quinta vez, mete a intro xa. Sí, Sí. así xa che dá Sí, igual todo. dá igual, evidentemente. Bueno, pois ímoslle pedir aquí silencio aos compañeiros tamén. Imos coa intro do programa. Unha pregunta antes de meter a intro. Sí. Como imos facer o programa do tirón, entendo que non va a haber pausa ningunha. Sí. Se se me acaba a cervexa, pódolle pedir a estes rapaces que me hinchan, non? Sí, no, sí, no, mira. aínda no, grazas. No, Deberías. era por ter a información, pero xa veixo que o Uxío está disposto. Unha maravela, tot plegat. Veña, empezamos. Dalle. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. O mellor puto podcast en galego do mundo, Alberto. Vou vir un pouco pa atrás para que se me vexa ben así A no ver, plano. A ver, que cambiei o plano. No, no, aquí estou. Achégate, achégate, No, aquí. porque ahora te rodas. Mira, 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 mira. Aquí Ey. Juntitos, toco Mira, chaperna. estásme mira, ese cable que ese cable no, Sí. esta estrutura metálica. No, deixa como estaba. A ver, a ver. Porque me corta como fai Carlos, esto sinto porque están escoitando nada máis, pero córtame. Sabes como fai Carlos Núñez nos seus discos? Que corta aí a ras de cabellera, polo que sexa. Igual ti por detrás aí xa é Claro, máis difícil. No, eu por eso me poño a boina, eu poño unha boina Sí. nesa parte. Unha cangú desa, como lle chaman? Só como lle pa chaman? tapar. Unha Cangol, cangol. ou eso, A dos sí. vellos. A cangú é a Pero a cangú é a furgoneta dos amigos de Sí, dos do pan. Lidl. Panadeiro. Dos A ver, pero se momo a ver, eu No, tamén teño que mover a cabeza. É igual. Carlos Núñez, un saúdo dende aquí, vale? Moi ben. Que tal? Temos mensaxes xa? Non, non temos ninguén nos comentou nada contra todo pronóstico. No, xa sabía, temos dúas persoas na casa. xa sabía que non estamos, había mellor acompañados, imposible. No, o certo é que irán chegando mensaxes. Ahora xa son varias as persoas conectadas. Veña, imos xa ao programa de hoxe, Imos xa Alberto. ao programa. Hoxe acabamos tempada. Acabamos tempada. E fixemos unha promoción un pouco particular. Bueno, é que ti estás moito co tema dos mortos, estás che entre que vas á despedida de solteiro na que meten en cada leito É verdad. o propio homenagueado. Ajá. Preparache unha esquela para esta segunda tempada. Claro. Hai xente confusa. Teño que dicir? Confusa? Sí, hai xente confusa en xeral, eh? Quero dicir, xente confusa que non sabe onde vai. Bueno, coincide co día do orgullo tamén. Quero dicir, correcto, nesa índole, que igual acabou o bacharelato, selectividade, e dice filoloxía ou traballar. <laughs> Hai xente que está nese plantexamento. Falábamos de morrer. No, falábamos de morrer, no. Xente confusa, refírome a que eu recibín milleiros, por non decir unidades de mensaxes de xente que se pregunta, tamén Pablo Casal, Sí? decía ao chegar, se o programa remata forever. Bueno, de momento pómoslle, mira, escoita esta música, mira. Así. Morreu alguén. Pómoslle música. É de mortos, pero é un pouco random, é o que topei aquí no Está Spotify. ben. Fuche unha vez ao liceo a ver ópera? Como? Onde? Se fuche ao liceo a ver ópera. A pregunta é clarísima, eh? A pregunta é de sí ou no. Estaba facendo parvo, Alberto. O meu acting non é bo. No, está bastante ben. Son eu que ahora contarei o que me pasa. Pero fuche unha vez a ver ópera ao liceo. Fun ao liceo, pero non sei se fun ver algunha obra, aquilo que vas coa escola e tal, pero non me acordo. Ah, vale. Non fun así de maior. Fuche a extinguir o incendio igual, de pequeno. Sí. Fuche levar baldes. Fomos Gaudí e eu fomos alí. Molaría, eh? Os nenos da escola máis próxima levando baldes de auga a apagar E morrendo os nenos no incendio, rollo Bangladesh. No, mira, eu fun unha vez ao liceo, a última Mira, vez señala, señala. Ai. A última vez que fun ao liceo a ver ópera, convidei a miña nai grazas a voz deste programa. A Monti Ah, sí? Castiñeiras. A Monti Castiñeiras. Sí, así Qué que grande, Monti. un bico aproveito para saudalo, sempre con nós no programa, a efectos prácticos na propia sintonía. É verdad. Así que un saúdo dende aquí a Monti, espero que nos vexamos en breve. Bueno, Monti, fan confeso da sección o tío Pedro. Fan do tío Pedro, como non pode ser de outro xeito tamén, porque Claro, o tío Pedro que hoxe, imagínate, que pase o tío Pedro. Eu ata que non sexan as 8 da tarde, eu aínda confío en que ese momento poida chegar. Eh? Bueno, pero sacámoslle un chouriciño ou algo. Claro. Efectivamente. É un ron con Coca-Cola. Sí, hombre. Eu, vamos, xa cho dixen mil veces, pero dende logo tío Pedro é a sección revelación, é o Golden Boy desta é o tempada. Pedri e Gavi. É o tío Pedri. Podíamos chamar a partir de agora. O tío Pedri, madre O mía. tío Pedri, porque dende logo que carisma, é unha sección absolutamente maravellosa. E tamén veñen do mismo continente os dous, non quero dicir. É verdad, é canario, Efectivamente, é canario. Afrikaners ambos os dous. Os dous son plátanos. Correcto. Random total, eh. Eu vou a estar por Galicia, despois xa aproveitaría para facer promoción, Vale. non me quero adiantar, pero se teño opción por creo que visito unha parroquia próxima a Grou, non sei se teu tío Pedro dou por feito que está en Grou, pero igual. Por qué? Non sei. Non che podo dar datos, esto é para a sección. Ai! Bueno, pois despois iremos desvelando máis entréngolis de tío Peter. Season Moi fan. finale. Season finale. Do bueno, carallo bueno. Que balance fas? Que balance? Bueno, decías que había xente confusa. Esto non se acaba. Ah, vale. Confirmamos, a Ah, ver, sí? a ver, miramos aquí. Confirmamos Exclusiva. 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 Vai haber terceira tempada do bueno carallo bueno. Bravo! Vamos! Su! Ah, no. Pero comigo non falache disto, eh? Ah, non. No? Bueno, pois igual fago eu só. A ver, non vai facer gracia, pero Hostia, sería feo, eh? No, podo facelo cos de Londres, co de mi madriña ou ficho un destes do que liza algo máis. Home, se queres que non se entenda nada. Entón cos de Londres, non? Exactamente, claro. mellor que os de Londres. No, estaremos, eu comprométome tamén a vir. Unha vez cada 15 días, non? Ou cada, Xa veremos. Ou cada semana. Haberá, efectivamente, terceira tempada e estaremos aquí pois pa dar máis contido de risa, non? Chámalle contido. Chámalle unha puta mierda, non? É así. Eu levo sin dormir un mes. Por qué? Imagínate se descansara, eh? Te daste conta? Daste conta de Pero si ti non traias nada de todo de risas. Vale, pero tamén terei que descansar, ou? É dicir, sabes que se morre antes de non dormir que de non comer? Ah, sí? Sí. Pero a ti non che vai pasar de ningunha das dúas. Ningunha das dúas. Gamás de dos gamases. Eso non o experimentaches tú en plan, a ver cal das dúas, no? Voume poñer a proba, a ver cando... Sí, Morro sí. sin dormir, non? Efectivamente. No, pero tiven Pero a nena, estás dormindo pouco, tiven eh? tiven a nena mala. Tiven a nena mala, empatou aí un catarro cunha herpes inguinal. Pero eso que eso é verdad. Da angina, non Eu che dicir non da ingle, que aínda non se meteu nesas batallas. Todo chegará, todo Aínda, chegará, todo aínda, chegará. eh. Sí, sí. Calcúlolle 10 anos aínda de respiro. Ali Despois na xa Sagrera empezan Despois xa virán outras temáticas a debatir neste o noso podcast. Pero de momento varias feridas na gorxa, pobriña. Tamén calor, bueno, eso, un mes sin dormir. Entón, bueno, vinme obrigado a probar a cocaína. Sen ningunha necesidad sin querer, vaya. Xa sabes que eu practiquei a fariña, a cocaína de audiovisual. Iso A que é? cocaína falsa, cocaína televisiva, que como todos sabedes, se non sabedes dígovolo eu, é leite en polvo. En serio? Sí. E eso ten que subir, pegar subir. No audiovisual, eu cando cheguei a profesionalizarme, descubrín que a cocaína era falsa e que tampouco se fodía de verdad. Que poñías un carpín na pirolo, entón digo eu, pa que estudiei 3 anos? É dicir, a min explícanme esto e acabo dereito, sabes? Eu sabendo esto acabo dereito e hoxe estou exercendo de abogado, joder. Pero ninguén me contou iso. Leite en polvo. Eu daquela non o sabía, ano 2017, ahora son pai, e a miña pregunta é: por que non empregan cocaína que é máis barata, <laughs> joder, co leite en polvo? Que eu xa sei o que é comprar palés e palés de leite en polvo, cueiros, etcétera. Por que empregan leite en polvo? En fin, eu estiven durante un día enteiro esnifando leite en polvo en repetidas secuencias. E o día seguinte corriches e ao final 2 kilómetros, non? <laughs> Exactamente. Pero ao final da xornada alguén preguntou, sabio, astuto, non serás intolerante á lactosa? Ah, ben. E dixen, zafasteis. Xa o podían saber, entón, claro. Correcto, sí. correcto. Bueno, Alberto, temos Así que algún comentario no Twitch. ¡Hombre! Vale? Non me godas. O noso home da areia, o xefe de Podgalego, Home. está aí mirando que nos portemos ben. Bicos, bicos. Imos ver unha cousa, sei que hai un troco de plano no que non se nos escoita. Entón agora imos, como este é interactivo, imos a aproveitar o audio vai ben, o podcast, os que estén escoitando o podcast na súa casa, como si nada Vale. Pero imos cambiar os planos, a ver cal é o que non se escoita. Ah, vale. É un xogo en plan. Ah, vale. Vale. Non entendín nada, pero ti te encargaste, no? A ver, ahora mesmo estásenos a escoitar. Vale. Entón, Agora sí. Entón, creo que imos a este. E aquí En non. principio, eu creo que este estás a escoitar. Aquí, se non se nos escoita, podemos facer o parvo, pero Pero igualmente esto queda grabado. Cale, esto está o xeral é o que non se escoita. Non sei. Este é o que non se escoita. Igual se non lo diga a nosa audiencia, o plano xeral, eh, igual, A ver, é difícil, eh? Entón, pa que eu me aclare, McLaren pra Spotify vai todo do dereito, non? Spotify todo perfecto. Todo. Vale, pasa en Twitch que claro, traballamos con dúas cámaras, non sabedes? Traballamos con dúas cámaras, entón, claro, sempre problemática, no do técnico, que sempre dá problema. O técnico. Estou sudando bastante, eh? Sí, dilo como se podes arreglar non esto. <laughs> Non sudei tanto traballando esta mañá <laughs> como hoxe. Contra como todo agora. pronóstico. Contra todo pronóstico. Bueno, Bueno, penso que con esta escóitasenos ben. Este plano é moi bonito. Mira que bonito este Se plano. nos quere deixar comentarios no Twitch, se non se escoita, por favor, avisade. Correcto. Home da Areia, grazas por estar Mira, e por aquí xa temos máis espectadores. colaborar. Ai, que me pego aquí unha hostia con micrófono. A ver, imos ao contido entón. Esto, que contido? Co contido. Ah, eso ten contido. Sí, ten contido. Estou, tío. estou moreno, eh. Eu, mira, a min a cámara esta déixame moi vermello, mira, mira. Sí. A ver, queimeime este fin de semana. Tes cara de balconing. De Balconing, Silvio Falconing. Correcto. Sí. Este fin de semana que? Queimeime. Queimáchete, pero por qué? Porque unha discusión ca parella? <laughs> No, o sol, hostia. Ah, o sol, onde fuche? Fun xogar a baloncesto a Castelldefels. Moi ben. E Como che gusta o baloncesto, eh? Como viviche as finales da NBA? Pois vivinas dormido. Como Dios manda, joder. Hostia, qué tristeza, verdad? Erguerse pa ver a NFL, a Super Bowl, os Oscars, a NBA. Super Bowl. Dormide vos que podedes, me cago en Dios, dormide, cona. Super Bowl é cando colles uns cereais, non? E Pois lle boa cantidade. Un Super Bowl. Moi ben. Aí está Choca, pi. Queres facer o programa só, verdad? Sí. <laughs> Moi ben, sorte. Sí. No, Mira, no, dinnos é broma, que é broma. a min escoítase un pouco máis baixo, Alberto. Bueno, claro, Esto é porque esto eu fixen cursos de voz. No, o que pasa é que nas probas de audio nunca berras, ese é o que pasa. Ah, tamén é verdad. Sí. Bueno, total, que estivo xogando a baloncesto e queimouse. Eu estou bastante moreno, eh? Porque estou traballando o tema praia este ano. Non me Non decías que traballabas? Non me colle o touro, xa, coño, pero o fin de semana, sabes, é pa min. Ah, sí? Estou indo coa cativa á praia, estou indo ao río, inclusive, río da Cataluña interior. Xa sabes que eu traballo moito a Cataluña interior, traballo tamén a praia, praia do litoral barcelonés incluso, tamén. Vives ben, eh? Bueno, Eh, non hai queixa, non hai queixa. Hai que vivir, primeiro vivir. Traballar Pa qué? se acaso. Pero Claro. vivir, vivir. Eu se podo vivir, non traballo, sabes? <laughs> Escollo. Escolles. Claro. Que me contas logo a A nivel ver, de estrutura? Queimeime, pero eu o que che quería contar de verdade Sí. é que estiven nunha boda en Palma de Mallorca. Pero ti a cantas bodas vas? Pois non sei, pero creo que quero ir a menos das que estou indo. Boda en Palma de Mallorca. Sí. Ah, vinche unhos estares, Un ahora que estares. dis, vinche unhos estores, Sí. que o que se pon, que non é persiana. Pa tapar a luz, non? Non Pa taparche aí o... Exactamente. Ah, mira que raro, porque a pantalla partida parece que estemos separados. O entrecego. Pero, parece que o brazo faga, no, que sexa brazo, en fin, iba a hacer un chiste de humor negro, pero igual A ver, aforro. aquí eu penso que aquí ten que se nos escoitar, home, a ver. Este plano é brutal. É brutal, ten que Este se nos plano é de escoitar. estar conducindo ti un tráiler polo tipo de silla. Mira como eu estou, pois eu sou o neno que vai co pai. Imos pa Zaragoza, comemos en Albarracín. Al Fajarín será. Eso. E a putas. Albarracín. Albarracín creo que tamén é unha localidade, eh? Sí, no, é a Sierra de Albarracín, Ah, o sea, vale, vale. que un error, pero que bueno, que É un error, pero Susanabel. Susanabel Grisos. Bueno, Dios, Ay, Dios, en fin. ay. Bueno, oye, se chegades, A boda, a se boda. chegades ao final deste programa, grazas. Sí. Estou por ir á vosa casa a apertarvos un e por un e. Bueno, a boda. Boda en Palma. A boda en Palma de Mallorca. A ver, apetecíame pouco porque veño de dúas bodas anteriores, xa contei noutros programas as despedidas solteiros, todo, xa era como un pouco bonus track. Moi ben, fomos alí ao casamento, tal, guai, era un sitio moi pijo, moi rico, moi sabes eso que non poderías pagar ti? Home, Pois non, que non fa falta que sexa pijo, eh, porque non o poida pagar eu. 100 veces. Pero ti en tenis. Eu non me atrevín. Amigo. Non me atrevín. Levei unhas Skechers Cazador, de cazado. zapatos de mentira. Skechers, zapato de pai. Sí, bueno, zapato de jubilado o sea, Bueno, claro. correcto. Ou de pais jubilado tamén, sí, claro. Bueno, mira aquí, salúdanos Farún tamén, moi boas, hai que saludar a xente que Farún. pasa? Farún. Cheiro catalán. Ahora vai chegar o Far 2. Bueno, o que che decía. Dime. Estábamos en Palma de Mallorca, facía moito calor, que non é noticia. Vale, Pero claro, íbamos vestidos de traxe. Correcto. Os homes estábamos al borde de la morisión. Pero eso polos clichés, Claro, polos, claro, por ir vestido de traxe e non sei que. Entón, Camisa de manga curta, moi a prol, sempre. Repartiron uns vanus que din en Sí. Non son estes, este é o do restaurante O Toxo de Barcelona, que patrocina non. O Toxo Hermanos. O Toxo Tres Hermanos, alí Moi na ben. rúa Carrer del Carme. Maravilla. Uns máquinas, Sandra e non me acordo. Moi recomendable. Sí. Bueno, é bastante normal. Cómese, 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 cómese. Bueno, sí, e non morres, nin tes legionela, ni nada, sí. A priori. Vaya promo de puta madre que Bueno, o caso é que facía moito calor Sí. moito calor en Palma de Mallorca. Sí. Non é, non é novedad, pero bueno. E había Ten final esto, no? Ten final, ten final, ten final, ten Vale, final. vale. O final é que casi morro, claro. Oh. Porque a xente, esto interesouche. Home, sí, porque todo esto vai ser meu cando ti morras, no? No. Ah, no. Vaino heredar a miña cadela Leia, que vai facer un podcast que vai guau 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 guau. Xa hai algún podcast de cans, eu creo. A estas alturas debe haber xa algún, A eh. xente Non será a primeira. Perdón, Uy, aquí case dinme morres. locomía, por esto, eh. Home, dao, Hombre. claro. Bueno, pois por aí Moi vai o tema. Bueno, facía moito calor, a xente Sí. entraba dentro do hotel no que se celebraba a boda, hotel, todo unha locura. Para refrescarse ibas aí 10 minutos, puñaste debaixo do aire acondicionado, o sea, o nivel de exagerado era increíble. E a xente que entraba ao cuarto de baño tamén entraba a refrescarse ou había un pouco Sí, de xente sí, que iba todo un pouco, no? Iban, había dúas opcións. Aire acondicionado ou padín. Sí, ou padín, sí. Entón, Bueno, que che pasou? Un nada. golpe de calor, eh? A xente non comía o pica-pica da boda. Do calor que facía. Do calor que facía. Sabes nas bodas que a xente Oh. estase peleando, alí pelexando por conseguir o canapé. Nada. Eu son McGregor nesas ocasións. Eras Mr. Jagger, ¿no? Mr. Jagger Aí das está. bodas. Entón, que che pasou? Pero tiveche como algún aí abaneo, escarceo co desmaio ou non? Un pouquiño, tuven que estar Ojo. debaixo do aire acondicionado un bo rato. A ver, non me atopei mal, pero aí ao borde. E, bueno, esto influiu primeiro o pica-pica e na última hora tamén o baile. Facía tanta calor que a xente quedouse sentada, apapahostiada, excepto a mesa que gañou a boda. A mesa dos amigos gays da novia. Por que gañou? Xa, por feito de ser gays? Sí. Non, pegaron uns bailes da Virgen ata o punto de que bailaban a canción. De España Eurovisión, a de Slow Mo, Home, claro. cunha coreografía perfecta e facendo incluso Non tiñan calor eses. O paso este, tes de calor, Alberto. No, digo que non tiñan calor eles. Hostia, mira que efecto máis raro fai este na pantalla partida. Que bonito. Non tiñan calor, o que tiñan era moito alcohol en sangre. É que o que che iba a dicir eu que refriguérate, nese caso, cervexa. Un puto fail. Moita cervexa. Un puto fail. Vale. E aí ti pagache os 150 euros pa pasalo mal. Correcto. Porque ti es de 50 a 150 ou estiras un pouco máis a manga? Depende. Como che va? Un pouco pa saber Se tes que Silvio comprar un bo, un hotel, Claro, que esa boda a ti igual che joderon 800 euros. Igual este mes Cuidado, Silvas. Tive que comprar as cervexas Pablo Casal porque non chegache o 29 que me cago na virgen. No, é que xa cobrei, Alberto, que xa somos funcionarios vale, aquí, vale, claro. Eu aínda no. Aproveito para dicir Sí. a naide, porque vale, a miña pregunta é, a cantas bodas fuche xa? A todas? Tres. A tres. E a seguinte E tes unha en setembro que A seguinte preséntoa. Preséntala. Sí. Oh, unha cousa que me dá moita rabia, xa non me pasa porque acabei me poñendo un pouco serio, case fero, Sí. porque Alberto, temos 10 persoas véndonos, Oh! 10 persoas. Pois que non marchen, porque ahora empezo a falar eu. Sabe? Dá Mira, un pouco de este é apuro. o plano xeral, facémoslle hola. Pero cando non se nos escoita? Cando non se nos Creo que aquí que non se nos escoita no xeral. O sea, é dicir, eu hai moitas circunstancias da vida e moitos días nos que parezo gilipollas, pero nunha retransmisión de Twitch creo que é a máis clara, non? Seguro. É dicir, en fin, despois quéixome de que miña nai non sabe poñer o pin no móvil, pero eu casi Nin o PUC. Nin o PUC. Como decía meu pai en paz descanse, pídeme o PUC, non sei pa que me pide o PUC se xa puxei o pin tres veces. Aí está. Bueno, parece que non volveu pa Manuel Fernández, alias sí, o furgoneto tamén. Os Manueles. Os Manueles. Sí. En paz descansen, Sí, un porque está morto e outro porque está dormindo a sesta. O meu pouco lle falta. De momento, Sí. de momento. Inda, contra todo o pronóstico, non sigue dando. Bueno, non sei que vou dicir eu. Ah, as bodas, que Sí. a min houbo un tempo, sobre todo cando a miña actividade monologuística era máis, digamos, abundante, Sí. que me pedían moito intervir en bodas, facer monólogos, tal. Pararon un pouco cando eu lanzaba a contraoferta de vale, pero ese é o meu regalo. Claro. Entón xa había menos suxerencias. E ao final optei por renunciar sempre, porque claro, eu quería estar borracho tamén, como a eles. A ver, pero a esa hora aínda non tes que estar borracho, non? Depende. É que eu sou de engodallarme xa, eu xa vou un pouco borracho xa a misa, eh? Se hai misa, se hai misa Que as que vou eu, afortunadamente poucas son Nunca con fun a unha boda con misa. Ah, no? Non? E logo Bueno, a Galicia sí. non me te invitaron. No. Porque en Galicia son todas. Quero dicir, sen excepción. A ver, Uxío ten algo que dicir. A ver, dámoslle a palabra ao Uxío, Uxío. Non quere dicir. Que non foi quere a unha misa sen, o sea, que foi a unha boda sen misa en Galicia unha vez. A ver. Eu fun a dúas bodas, nunha fixen eu de cura e na outra fixo un concelleiro de Esquerda Unida. O sea que non... Non sei que é peor, eh. Vale. Vale. Fixen eu de cura, eh. Cuidado. Home, de cura non farías, Cuidado. claro. Bueno, Vale, vale. hubo quen fixo pois eso é o que facías pero ti, non? ti, quen es ti pa casar a niños? Refírome En calidade de que decir, hai que ter un, que decir, pues, ter carné de barco ou Un podcast hai que ter. No, ser piloto de barcos ou ter montado un escalestri, nin que sea. Ti que eras moi amigo deles, pediuche favor, no? Por ser fillo de narcotraficante. Ah, vale. Ah, Joder, bueno, entón en Galicia podo casar calquera, joder. Bueno, o caso que eu eso, negueime a facelo porque, a ver, por moito que fagas o parlamento ás 4 ou 5 da tarde, se o papalota empezou a unha, o vermú triqui triqui. Ah, pero unha cosa é o parlamento e outra cosa é a ceremonia, que son Eu vou á cerimonia tendo ya mangao xa 3/5 de base. Eu aparco o coche e xa estou buscando o bar antes de saber onde se casan. Ímoslle contar á nosa audiencia que antes de comezar este programa díxonos Alberto que deixara o alcohol nos últimos meses entre semana. Entre Pero semana. as bodas, se che coincide entre semana, respetas esa prohibición ou É que aínda non me cadrou unha boda entre semana non é, eso non pasa nunca, hombre. Boda entre semana, non hai bodas entre semana, a xente non se casa entre semana, joder. Se casas en sábado ou en domingo, e se casan entre semana, fa unha excepción, efectivamente, porque a min, Claro. o meu médico de cabecera díxome, se hai unha boda entre semana, non teñas problema. Non hai problema. Douche permiso. Sabes que pasa? Que eu, isto é verdad, eh? Ai. Eu pensaba que tiña un problema no fígado e era un erro do análisis. E era por un E comeron os deberes o can, eh? Había unha alteración que era un erro de non sei que mierda, de unha vitamina, de non sei que hostias. Estaba supravitaminado e eso afectaba ao fígado. É que igual a vitamina era o alcohol. No, era outra movida. Toma vitamina cuando te enamores. Bueno, Alberto, temos un comentario que penso que é dirixido hacia ti especialmente. ¡Hombre! Cando vai vir ao bueno carallo bueno? Quen? Nico González. ¡Hombre! O xogador do Español. Do Betis, sí. Do Betis. Sí. A nova cesión ao Celta, sí. Mira, como chama este? O home de Areia. Ah, home de Areia, home de Areia. Pois mira, Nico máis eu temos úneme un grao de separación, ¿no? Con Nico González, podemos decir? Sí. Sepárate. O sea, sepárame, perdón. Sí. Vale, ¿No? grazas. Bueno, sí, bueno. Coñezo ao seu pai. Coñezo ao seu pai, eu, sabes? Tampouco non. Fran González, gran ídolo deportivista. Non sei se aínda é o xogador con máis partidos. Podo mirar? A ver, pero xogou máis que Songo. Home, claro, que Pero Songo sí, Songo joder. era titular, joder. Pero, joder, Songo estivo 4 anos. Pero os porteiros sempre teñen eso. Pero me cago en Dios. A ver, Songo xugou 4 tempadas e Fran estivo 20 anos no Depor. Como vai estar? Songo non estivo catro tempadas. Cal é o xogador con máis partidos do Celta? Pinto. Dutruel. Pinto colorado, eh. Non me jodas. Un pouco de bueno, respeto. Creo que Fran é o xogador con máis partidos na historia do Depor. A ver, que nos poñan aí no chat quen é o xogador con máis partidos, si non o busco eu. Vale, moi ben. Delega, que se che dá moi ben. Claro. Despois outra cosa que eu che faga caso, pero bueno, total. Cando que ven Nico? Na tempada 3, exclusiva. O inicio da tempada 3, no primeiro programa da tempada 3, seguiremos dicindo que igual ven. Ou sexa, non hai novidades, eh? Bueno, a ver, parécese pouco. Quero dicir, Alberto, conta ya a nosa audiencia. Dime. Fran González Sí. fíxoche ghosting. Ghosting é que non me responde a WhatsApp? Sí. Sí, fíxome ghosting. Sí. Doble cheque azul. Doble cheque azul. Red flag. Pero que estaba moi liao. No le hables más. Este último mes. No te conviene. Este último mes, polo que sexa, non respondeu, sabes? En Coruña non son semanas fáciles. Tes que probar con José Ramón, que ao mellor está máis abailable. Pois, Claro. Correcto, correcto. Por certo, falando da bailable, moi recomendable tamén o vídeo da actuación de Fran e José Ramón no Luar cantando cos Bailable, eso era bailable, claro. Cos diplomáticos era? Con quen cantaba? Cos diplomáticos, creo, ¿no? Eu vin o vídeo. A oda ao futbolín, ¿no? Sí, é verdad. É moi patético eso. A ver, o ranking do Depor, xa o temos aquí. Belai, Patético, outro, digo, cabrón. outro fenómeno. Hai un link, hai que abrir un link aí traballa un pouco, Falcón. Non vou abrir o link que ten virus, seguro, eso, mándanos aquí. A ver, Belai, o ranking do Fran Depor. seguido por Manuel Pablo. Ah, amigo, ves, ves, Songo, dío. Oh, me cago en Dios. Mira, Castrón. Alobeira Today di que ti estás aí o máis estilo Rafael, eh? Que pasa? Eu, pola pose. Sí, polo micro na man. Bueno, ah, bueno, É pola ausencia de reposamicros, claro. Exactamente. Chámalle reposamicros como concepto inventado. Reposamicros paréceme unha palabra moi axeitada. Sí. Explica moi ben o que é o artefacto. Vale, eu teño cousas apuntadas aquí das que non me quero esquecer. A ver, di algo ti, va. Basicamente da promoción. Ai, tes que mandar a cuña. Ímola facer xa porque vai pasar a hora. A ver, facémola Espero que sexa unha con hora. esta cámara, eh? Ahora sí que Ou cal queres? ahora sí que me prestaba unha cervexiña. A ver. Aquí habituallamiento. A ver, Albert, imos preparar aquí unha escena só pa que ti fagas a túa promoción, que son as vindeiras datas, las cosas del comer, Mira, A ver, espera, aí, hombre. Abre os ollos, que usted lo hemos pechado. Aí, hombre. Abre os ollos, pero Abre os ollos, hombre. Jonqueras. De yonki ou de Junqueras? Ambas as dúas son correctas. Fixo moita gracia porque ao quitar as gafas Uxío sinalou o móvil como dicindo igual sin gafas o pobre non a ve. Claro, a xente ten que entender que o público témolo xusto diante. Teño astigmatismo, claro. pero non tanto. Xira Galega, Alberto Montes chega ao seu concello, se é que o seu concello é Zarracós, na Merca, en Ourense, o día 10 de agosto, mércores. Esta é unha actuación a que teño especialmente ilusión, cariño e ganas, porque leva 2 anos suspendéndose por mor da COVID-19. Así que vou ir a rachar con todo o bar do Tinín, non sei como lle chaman, o bar da Non pinta moi ben eso, eh. Sí que pinta ben, sí. Sí que pinta ben, cabrón. 10 de agosto, mércores, festas de Zarracós. Campo da festa, non é mellor lugar para actuar, eh? Nenos, ide dormir cedo, faced o favor. 11 de agosto, Trives, Concello de Trives, Plaza do Reló, creo. Pronunciado así, eh? Do reló. <laughs> Plaza do Reló. Pola noite. Preguntan aquí, Tinín Arena, din. Non sei. Tinín Arena é onde xoga o Bayern. <laughs> A partir do ano que ven, que patrocina Zarracós. Bueno, que me lío. 11, xoves, Trives, Concello de Trives, a Póvoa de Trives, Trives City, Capital. Noite do 11, Trives. Unha praza a que xa vou moi a miúdo, onde me queren moito e onde acostumo a triunfar bastante fuertemente. Se estades cerca, non vos la perdades. E o 13, sábado, en Córgomo, en Valdeorras, dentro do ciclo As Letras de Florencio, xa sabes, Florencio Delgado Gurrerán, poeta valdeorrés, Moi ben. homenaxeado nas pasadas letras galegas. Hai un ciclo no que se lle homenaxea a súa figura, despois fago eu un espectáculo que non ten nada que ver, <laughs> pero que me queren moito e aí me levan. Unha vez máis, en Córgomo tamén, que é un lugar que visito con asiduidade. Está aberta a contratación <laughs> pro 12 e pro 14. E por eso lle mandaches aquí esta... Sí, quedou claro, 12 e 14 disponibles aínda. Aquí o noso público está pensando que como tes o micro agarrado ca man e con toda esta promoción, con toda esta enerxía... Sí, que me cale un pouco. No, no, que igual se che vai cansar o brazo, despois imos ter que facer un corte. Eles estaban facendo broma entre eles, pois tiñamos que facerlle un corte no brazo. Ah, un corte de, non Un de parar, corte. non de parar, senón de Sí, incluso broma de drogas, No. todo, entra aí todo. Que non sei quen está preocupando por min, pero neste brazo A lo Beira Today. Neste brazo aguanto aínda bastante. Sí? Sí, polo que sea. Igual podemos facer unha velada de boxeo Alberto Montes contra Fran da Lobeira. <laughs> Eu véxome forte, eh? Brazo gallosil, dinos por aquí, eh? <laughs> No, gallosil sería Pelotari. O modo gallosil sería este. Sí. A barba, non? Incrustado na barba. No, é que eu teño velcro, a min aguántaseme xa, se o deixo. Non o vou deixar que me costou 300 euros. A barba. Moi ben, Alberto, pois que? Cóntoche aí algunha cousiña? Tiramos unha cuña? Home, se queres, xa que o podcast é dos dous. Que queres? Home, eu non che vou facer promoción. No. Ah, deixouseme unha cosa no tinteiro. <laughs> Sempre ten que... Quedouseme, non deixouseme. Sí, deixouseme. Estes espectáculos do verán forman parte do espectáculo anterior. O Xío, por favor. Joder, é que Respeto, eh. non podemos meter nenos ao estudio que pasa o que pasa. Bueno, no estudio, na miña casa, Alberto, esto. Eh. Bueno, estoy dando un pouco de solera a esto. Nestes tres últimos espectáculos vou a despedir un espectáculo co que xirei durante moito tempo en Galicia, Galego pa solo calquera, que seguirei facendo porque é un espectáculo que me deu moito éxito, moitas alegrías. Sí. Pero vou a estrear un espectáculo novo. Están a escarallar con ese non chiste. Esto non era chiste ese. Esto é pa min, esto é pa min. Esto, fai un clip desto, vale? Sí, así, como si fose o robot. Sabes? Fai un clip, fai un clip. Fai un clip. Falcón. Sí. Quero dicir que vou a estrear un espectáculo novo. No mes de setembro, aínda non podo dicir onde, pero vai ser unha estrea por todo o alto nun dos mellores festivais de teatro do país, non podo dicir máis. Pero ese espectáculo de título é que venme unha rota ahora, espera. De título Tanta cervexa. Estreo en setembro, novo espectáculo. Chámase Patrón. Moi ben aí, ese. Estrearase en Galiza a finales de setembro, pero antes haberá unha preestrea en Barcelona o vindeiro 17 de setembro. Epa, bueno, aí estaremos. Na sala A Cuántica, la Cuántica de Gracia, en Barcelona. Unha sala moi chula que me acolle o sábado 17 de decembro, de setembro, joder, macho. Buah, é que non te De enteras, setembro ás 19 horas, Moi 7 da tarde, PM. Espero a todes, todos e todas. Aí haberá que pagar entrada. Habrá que pagar a entrada. Si tú rompe algo, me cago en Dios. 12 euros anticipada, 15 en taquilla. ¿Qué te pasa aquí? ¿Qué rolling ni qué hostias? 15 euros de carreira, Aquí me cago en Dios. O rolling. Pois sí, o mes. O rolling. Eh. A ver, temos Éncheme o vaso. Temos máis comentarios. Fran da Joder, Lobeira. que me deume da súa. Deume da súa as babaxas todas. A ver, Alberto, cálmate, Joder, que aínda hai cálmate. COVID, Uxío, que aínda hai COVID, joder. Que eu teño que traballar, teño unha nena pequena. Joder. A ver, Perdón, calma, perdón, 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 calma, perdón, calma. Perdón. No, mira. Podes sair, Uxío, se queres, ven aquí, que se vexa pero que está. pero sen agredir, A ver, Pablo, creo que é o momento, ahora imos a tirar unha cuña e tal, é o momento de demostrar. Uxío ten unha ganas de facer un Mira. Will Smith. Mira. De demostrar que estamos catro aquí, A ver, homes a ver. heterosexuais. Si estás acostumado a ternos enriba, pois. Mira, Aí está. Así non se me ve. A ver, ahora que nos deixen comentarios. Pois a miña muller ten sospeitas que esté tranquila, vale. Aquí esto sí que vai ser un clip, eh? Mira, aparte, este mola máis, mira. Así con esta imaxe. Eu non sei, parece, Non, como que non a pantalla partida parece un Picasso, eh? Aí está. Oye, eu non sabía que iba a facer o remake de los informáticos. A ver, como lle contamos esto aos do Na podcast? Aos do podcast. Pois mira, Pablo Casal, que é amigo do programa, está me esmagando un testículo. Como podemos explicar esto? Sí, está Uxío tamén aquí no plano, así que estamos todas, todes. No, pero é unha maravilla que veñan amigos a vernos e incluso eles dous tamén. Veña, levantarse que fai calor. Ala. Bueno, pois Pon a cuña, pon a cuña. Logo cóntoche máis cousas, pomos aquí un pouco de cuña. Mira, podo dicir unha cousa eu? Sí, podes. É que estiven escoitando o programa da semana pasada, ou bueno, o último programa, O último non sei, programa. bueno, eu escoiteino onte. E a verdad que deixaches vos moitas cousas no tintero, non falaches de deporte, por exemplo. Ai. Deporte, pero como Non falaches de fútbol, por Pero fíxate exemplo. que no último programa algunha vez comenteino así como o Depor e nunca acabou de, non sei por qué. Pero podemos falar de fútbol, por exemplo, do Depor. Eu falaría, postos a falar de Coruña, por que non falamos do Liceo, que foi campeón de liga de hockey? Vou por unha birra. Paréceme un tema importante, ¿no? Sí, claro. Contra a hexemonía catalá, que é a que goberna na liga OK. Pomos a cuña, non? Pon a cuña, pon a cuña. O bueno, carallo bueno. Amenazan con volver dentro dun pouquiño. O sea que tende os calzoncillos preparados por se acaso. Pois nada, sonou así a medias o dos calzoncillos, pero bueno, xa se Bueno, entende. A xente xa sabe que Manolo está aí Falcón. meu pai dicindo que os calzoncillos preparados. Tamén o esperamos, eh? Fora coñas, esperámoslo pra tempada que vén. Eu espero máis os chourizos que a él. Igual faremos un Xa o sabe, xa o sabe. Facemos un directo no entierro. Home, iba a decir sería feo, pero por un lado. Home, feo, faría máis ta gracia. El xa non lle vai importar. Home, dende logo que non. Bueno, a ver, seguimos aquí. Mira, outro día estiven nun sitio que che encantaría estar. Non vou dicir nada. Ui, non podes falar de Tira, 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 tira. Estiven no consulado de Argentina en Barcelona. Home, jo, que envexa. A que sí? Buah, Pero encantaríache. que ben, no? É que falouche alguén? No, o consulado argentino é todo de mans que van a buscarte. No, che, viste, te quería decir todo, sí. Dios. Tremenda turra. O Euro Disney dos fillos de puta, no? É como unha viaxe do Imserso, pero todo concentrado, sabes? Como Oh, e por que te levou aí? Bueno, por traballo, tiña unha reunión Buah, cunha páganche pouco, eh? Sí, a verdad, eso tamén xa o pensaba antes de ir, eh? Páganche moi Sí, pouco, eh? Sí. E Bueno, fomos alí falar cunha das cónsules xuntas do consulado. Bastante ben, a verdad, reunión tal. Pero chamoume a atención unha cousa, a ver se a podo amosar tamén para Van que a poder amosar para que a vexa xente de Twitch. No, a de Twitch non, porque Ah. non teño tanta tecnología. Bueno, pero estános a amosar agora aquí os que estamos aquí, Sí. Silvio, unha foto do consulado de Argentina en Barcelona, onde hai unha especie de mural adicado a diferentes figuras representativas do país. Como poden ser Como poden ser o Papa Francisco, Yeah, Leo Messi, yeah. Mauricio Pochettino, que considereino bastante Vale. Pero por qué? Pois non sei, Estivo pero aquí tamén. Sí, pero Claro. bueno, mira, pero Papa Francisco entón non encaixa. E despois Esta foto entendo que é Maradona. de Maradona. No, eu creo que Kempes levantando o Mundial. Vese un pouco. Videla está ao lado, Videla non. Está Videla, no, Videla non está. E esta que son as Backstreet, As Spice Girls. E hai unha foto efectivamente Dun grupo musical. máis que dun grupo, parece do elenco dunha serie ou peli, porque son bastante xente, son como 12 persoas. Claro. E hai unha foto aí da Argentina do 86 E tamén. tamén está Vicente de Aquí no hai quien viva aí sentado. Na, ese é o Papa Francisco. Efectivamente. Bueno, chamou a atención aí ese mural de persoal. Quen faltaría aquí? Aquí falta, pero a ver, a miña pregunta que Se houbese un galego. Se houbese un home, esa e tal. Quen poríamos neste mural no consulado galego en Bos Aires, vale? Entón esto abrimos aquí palabra para todo o mundo. Primeiro Alberte, e quen poríamos? Cal serían as fotos? Gayoso, Gayoso, Touriñán, Touriñán, Fran González Nico aínda non. e Alberto Montes. Eu creo por esa orde, eh, pa non quedar de Sí, de cuarto. Non poríamos a Fraga? A Fraga, home, de Fraga habería unha estatua xa na Molaría entrada. por a Franco como pa asustar. Sabes? Como para que non viñera xente rara. Eu creo que habería na entrada unha escultura a escala 1-1 Sí. un banco no que se están sentados Franco, Fraga e Castelao, os tres. Sí, medalla Castelao 2023, Francisco Franco. Louco random. Dame mágoa saber que estamos rompendo agora. Mira, dinos aquí máis nomes, vale? Pero primeiro que digan aquí Uxío e máis Pablo, porque xa nos están chegando nomes por Twitch. Ah, claro, e moi bos. E moi bos, por eso. Eu estaba facendo a composición como era eso, no sitio de Messi saldría Don Iago Aspas. Ai, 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 ai. Eh? Vale, é un xogador, ¿no? De fútbol, ¿no? Sí. Xoga en primeira división, non? Xoga, é profesional, cobra por eso. Ah, vale. Os do Depor cobran por xogar? Ou polas mañans van descargar no Porto? Están de Bergantiños é teleoperador pola mañá, sí, creo. Sí, Deportivo de la Coruña, Tuché. dígame. Iago Aspas non, porque non lle dá currículum. Dicías, Uxío. No, mellor marcando goles. Hai algún en Riazor bastante bonito. Merda. Quen máis? Iago Aspas, no, Leo Messi. Estaba o Papa Francisco. Estaba tamén Pochettino. Ah, coño, Rouco Varela. Rouco Varela. Moi bien. Ben. Que máis, xa está? No sitio dun músico, pois Manu Chao, por exemplo, que é fillo de Bueno, galego. xa entramos nesa categoría. Mira que hai músicos, joder. A ver, joder, Xil Ríos. Pili Pampín, clarísimamente. Hai outra aí no Twitch, eh? Sí. Ahora, espera. Ah, vale. Ana Quiro dixo el. No, el dixo Pili Pampín. Ah, pois Pili Pampín tamén non la dixeron e Ana Quiro. Que digo que entran como no mismo paquete, digamos, a máis nomes, músicos tamén. Carlos Núñez non estaría. Carlos Núñez, Pero Xil nunha Ríos. foto na que non se lle vexa a calva. Home, calquera, Claro. porque el son as que move el. Non é parvo. As fotos oficiais. Son estas fotos, ves? Esta foto así, así, así. Sí. Como se me está vendo agora, así. Claro. Aquí, Aquí tapao. así, así. A ver, tamén nos dicían si, mira, Arsenio, non? Ah, Que home, falábamos do o uso Depor. de Arteixo. Sí, ti eres moi do Depor, pero non Correcto. se che ocurriu o de Arsenio, eh? Porque non quero incidir sempre no mesmo, claro, eu quero. Prefires evitar falar do Depor. Mariano Rajoy, E de Lugo, non dixemos ninguén de Lugo, ou? Rouco Varela. Rouco Varela é de Vilalba. Bueno, Lugo. pois, ah, no, é Fraga. Fraga tamén. E de Ourense, Baltar entra neso? Jácome. Jácome, Gonzalo. Decíanos por aquí si falta Pedrerol, porque isto xa parece punto pelota. Penso que era en relación a ese momento no que todo era hombres. Que momento? Hombres ah, vale. blancos cis Sí, punto pelota un Sí pouco. semos. Sí, Correcto. sí. Representing. Bueno, entón ese sería o panteón dos galegos ilustres Sí. con futbolistas. Fíxate que non hai ningún escritor. Molaría Rosalía a outra, Sí. é dicir, a cantante Por error. Por error. Que alguén dixera Rosalía, Google, voy a tener suerte e imprime a dos dentes con ostra aí. Aquí propóñenos Diego Tristán, que todos sabemos que non di, pero habendo papatoria igual, non? Igual. E, Diego Tristán, perdón, Sí. un matiz, xa que falamos do Depor da época boa, máximo goleador da historia do Depor. É unha mala noticia eso, pa Depor. Bergantiños, teleoperador. No, creo No, que aguantalo, eh. Que creo que te afundas. Espera. Creo que te afundas no A silencio. ver. Imos aguantar un silencio de 10 segundos pa Spotify. Sí? Non imos aguantar. Paréceche boa idea. Efectivamente, dinos máis nomes, Grazas, di Silvio. Camilo José Cela. Moi bien. A muller que foi da muller de Marina Castañer? Pois que heredou a hostia de millóns. Xa, entón palmou. Ah, vale. Pero pódelo explicar, Uxío, a ver, home. No, é que non quero quitarlle protagonismo a Alberto. Sí. Que é o meu podcast. Claro, por eso. Non como cando el veu a Galicia algo máis. A muller de Camilo José Cela Cabrón. herdou e perdeuno todo. Por que? E tuvo En que ir Sportium? Non sei onde carallo, pero despois pasou un Apostou rollo. polo Depor. Joder, ti deberías saber lo que eres de Padrón, me cago Claro, en é o que che iba a dicir, en plan de, estás pisando o único tema de Padrón do que podemos falar máis ou menos. Pero que pasou? Como perdeu toda esa fortuna? Bueno, heredou toda, o tipo tiña unha fundación e a tipa quedou con todo e parece que non acabou de xestionar todo o ben que o debería xestionar e parece que quedou un pouquiño pufo e tivo que ir a Xunta a rescatarllo todo. E a tipa Eso sona a criptomonedas. <laughs> Estaban con el Ethereum a tope, eh. Invertiu en Ethereum e en paracetamol. Podemos confirmar que Marina Castaño é o Carles Puigdemont de Efectivamente. Galicia. Sí. Comparten piso agora en Alguén, Waterlands. preguntan, alguén dixo Palmou, Xesús Palmou. Igual é un pouco como moi, Sí, no, non, hai nos máis divertidos. Cuiña. Palmou. Bueno, Palmou, si se poñen a tiro, como dixo el, os Chemical Brothers, Se poñen a tiro. Lenny Kravitz. Oubiña, en paz descanse, se nos metemos xa en Ah, bueno, xa entramos en fariña. temas turbios. Claro. Bueno, pero Oubiña non morreu. Como que en paz descanse? Ah, no, Charlín foi o que morreu. Estaba confundindo eu. Sí, Amancio tamén, non? Non nos des esas noticias. Amancio Leonés. Hostia. Claro. Amancio. Pero un non é de donde nace. No, Manu Chao entrou na primeira, pero Amancio non entra na segunda. Fíxate que criterio, que ausencia de criterio. Que tributa en Fidel Castro. Váleme, váleme, váleme. Todo entra, todos galegos. Que hai aí? Mariña Crypto System, de ah, vale, Crypto Bro. vale. Charlie Sheen entón tamén. Sí, Charlie bueno, Sheen. Ah, pero o pai, non? Mellor. Martin Sheen. Sí. José Tojeiro. Ti imagínate un consulado galego con José Tojeiro alí. Cañita Brava. Cañita e Brava. aquel que caíra nun lavadoiro. Como se llamaba aquel? Manolo de non sei que, Sí, no? o de O que sí. caíra nun lavadoiro. Xaniño, Manolo de Xaniño volvendo de putas que caíra nun lavadoiro. Eso non pasa en En Ripoll non pasa. En Ripoll pasan outras cousas en Ripoll Ripoll. pasan outras. A ver, outras cosas de outro Sí. calado. Sí, en Ripoll igual xúntanse alí uns chavalitos e Claro, como veñen sería dar unha volta á Rambla. Esta é unha referencia pra moi cafeteiros, pero como sería vou ir pa diante como sería o Crims galego? É dicir, Crims, pa que non o saiba, eh? Sería un programa de humor. Un programa de radio, un programa de televisión, referencia en Cataluña True sobre crime. crimes reais, reproducción, testimonio. Luis Moya, perdón, bestias. me fixo moita gracia. Quen é Luis Moya? O copiloto de Carlos Sainz, mítico. ¡Trata de arrancarlo! Ese é galego. Sí. Este. Sí, é galego. Paco Buyo. Paco Buyo. Mira, Mira. dos galegos renegados. Seguimos pa bingo, Julia Otero. Oh. Jesús Vázquez. Ahí está. Julia Otero es, Otera, digo. Sí. Julia Otero es hija de inmigrantes. Lo dijo en la radio una vez. Claro. Yo la escuché. Escoita, Fernando o que decías Romay. do True Crimes estes, Sí. o caso este do holandés que se Home, cargaron sí. en Petín, tremendo, eh? Por certo, a vindeira película de Rodrigo Sorogoyen, Ah, é verdad. estrenada en Cannes, inspirada nesa historia. En Cans de Porriño ou en Cans? Na Cannes mala. Na que non falan galego. As Bestas, unha peli rodada, iso sí, en León, pero que está inspirada nesa historia documental, por certo, disponible en Amazon Prime, Santoalla, o documental, non sei se o viche, o Xío, pois o documental interesantísimo, moi Grabada en León. moi potente, a peli grabada en León. Sorogoyen, hijo de puta. Vale, correcto, que Eso que fixen o casting pa peli e non me colleu. Eres demasiado galego. Aí está. Correcto. Pero o documental, tanto a peli, que vai ser un peliculón, como o documental Santoalla, moi recomendable. Unha historia, non contamos a historia, pero basicamente a historia dunha parella holandesa que dá a volta a Europa en autocaravana, decide ir vivir a unha aldea de Petín. Y lo que pasará a continuación te Y lo que sorprenderá. pasará a continuación te sorprenderá. Como reaccionan os veciños Hai que unha roelos. casa. Van a unha aldea na que viven unhos veciños nunha casa, un matrimonio maior con dous fillos, e efectivamente, como decía Silvio, lo que pasa a continuación te sorprenderá. Santoalla, é así, ¿no? Santoalla, ¿no? Santoalla A eles en tamén os Amazon. sorprendeu, eh? Moi recomendable. Sorprendeunos igual máis a eles, sí, Non sí. fagamos máis spoiler, eh? Pero, o como di meu sogro, non me hagas streaming. Como din en Pontevedra, hai que roelo. Sí. Correcto. Sí. Bueno, canto levamos? É unha horiña xa, bueno, non chega aínda Non chega, de ¿no? programa, pero bueno, sí. Porque a última cervexa igual podemos A ver, facerse en cámaras, temos porque eu xa non vocalizo de normal, se sigo enchendo o carro. Si vos fixades, ao principio do programa Alberto sempre comeza como así como a ralentí, non? Cun chimpín, tic, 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 e logo xa empeza tiqui, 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 é todo moi divertido. Eu sempre o coñecín así, non sei. Xa, Debe bueno. ser o polvo en lactosa ou lactosa en polvo. <laughs> Bueno, imos a É o comentar único polvo que levo ahora mesmo. un par de cousiñas. Un par de cousiñas, Alberto. Cuidado, que Silvio envíase WhatsApp a sí mesmo. Tivemos, sí, bueno, se queres explicamos eso. Eu mándome WhatsApps como o 90% da xente, como a xente normal, É que vale? eu vou á libreta, mira, eu vou á libreta, mira. Pero aparte podémoslo enseñar. Non acerto. Eu mándome é aquí este. Vale, bueno, eu xa mándome WhatsApps a un grupo conmigo mesmo, vale? Pero Un grupo contigo mesmo, non a ti mesmo. É un grupo. Joder. Como se chama ese grupo? Silvio. Ah, bueno, ti eres un pouco egocéntrico Eu chámolle Notas. Pero ese non é o teu nome. El Notas. Fai honor, fai honor. Fai honor. A ti non te deixaron poñer un, verdad? Pero, Uxío, sabes que hai unha función no móvil que é notas, non? O sea, No, pero eu teño notas aparte. Pero prefiero WhatsApp porque así vou mirando pim, pim, pim. O que pasa é que o meu En grupo... cambio, en notas non podes mirar pim, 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 verdad? Silvio, por favor, córtalle o Sí. micro. O que iba a decir é que eu a foto que teño posta no grupo Ensina, comigo ensina, mesmo ensina, ensina iso. é unha foto na posición presidencial da mesa do Consello Executivo da Generalitat de Cataluña. E sale na foto Silvio. E saio eu. Mira, Pero o do ego son eu, eh? aí está, para que o goce toda a nosa audiencia. Hoxe en Soños Humidos, Aí está. Silvio President. Esto foi cando despois de, antes de Torra. Foi púxeme eu aí. Antes. Onde te ves ti antes? Presidindo a Xunta ou a Generalitat? Pregunta seria, eh? Alcalde de Ripoll, que ten moita saída. Ou de Olot. Ah, pois mira. Home, traballan pa NASA en Ripoll. Sí, sí. Ahora comes ti o silencio. A ver, eu quería comentar outra cousa, pero aí liástermes. Tivemos acceso a unha información privilexiada, Correcto? segundo a cal Dixen correcto, non sei de que falas. Xa o sei que non o sabes. A OTAN, a cumbre da OTAN, que están alí a cimeira tal, Home, en Grou, non? Non en Grou. Ali no Concello de Lobios, están alí reunidos. Están en Lobios. Están alí no Joder. no Lusitano, que lle puxeron como nas comunións. Se vai Biden a Lobios ou vai a Vilamartín de Valdeorras Non se entera ninguén. O Palladium e a comer por alí a aqueles restaurantes, aí sí que non vai querer volver. Pa Washington. Pois sabes que lle fixo a broma hoxe a Pedro Sánchez? Sí. No encontro que tiveron e dixo, estou tamén aquí que non sei se marchar ou non marchar. Dios, É que vello, moi cuñao, o Biden. Imagínate levar o Palladium de Vilamartín, de aí sí que non marcho, cabrón. Din por aquí no chat están papando ensaladilla rusa, din. Talmente, talmente. Está ben, está ben. No, Bueno. Descubriuse, filtrouse por a Corporación de Medios Audiovisuais Galegos, a TVG, que serviuse viño galego na cimeira da OTAN. Moi Vamos! ben. Ai, que marida ben coa ensaladilla, joder. Temos o nome do viño, bodega, Non, denominación non de orixe? entrei a noticia. Debe ser Albariño, pero non, eu non Por que entrei a Albariño? noticia. Ribeira Sacra. A ver, imos buscalo, a ver. Os da OTAN teñen bo paladar. Sabes cal é o viño de Obama? O viño preferido de Obama? O Bamiño, o A Coca-Cola. No, fora coñas. Obama serve nas súas ceas presidenciais tamén. Pero xa hai unha década xa que non é presidente. Unha década non, cabrón, 4 anos. 6 anos. Pois seis, é igual. Descubriu nunha cea presidencial un viño galego Mencía Ribeira Sacra da bodega de Pachín, un viño galego, como digo, de Ribeira Sacra. Veña. Ata tal punto que convidou o dono da bodega e a súa muller a unha cea na Casa Blanca. Ese sería E dende aquela consume, perdón, un viño excelente de nome Peza do Rei. Estás insinuando que Obama cada día mángalle unha botella De de tinto Mencía. da Ribeira Sacra. Correcto. Aí está. Peza do Rei, un viñazo. Non me pagan por dicir isto ni me regalan botellas, pero aí pode buscar o Uxío información. Peza do Rei, o viño de Obama. O viño de Obama, molaría o web. De momento o viño de Obama.gal, sabes? De momento está buscando que cal foi o viño que se serviu na OTAN. Sí, bueno, xa o comentaremos. Vos se organiza, o sea, no caso de organizar vos na vosa casa a cimeira da OTAN, A ver, que viño poríades? Purrela clarísimamente. Claro, de momento a ver, Al bar. E eu de momento se monto unha cimeira da OTAN na miña casa, Biden ten que vir con sillas plegables. Eso por un lado. Non vai ter onde aparcar, eh? Entón, se ven Perro Sánchez, ven comitiva española,. Eu sacaría un Empordà. Aquí dinnos Purrela, Barrantes en Cunca, Ulla, Guinness, di un. O Carlos de mi madriña, que está aí a... Eu sacaría un vi de l'Empordà. Sí, hai unha cousa ben... La Viñeta, que é unha bodega que me gusta moito tamén. A ver, eu basicamente o que faría é baixar ao noso amigo O Paques. O Abderrahim. Ai, que ainda temos que facer eso, eh? Xa me olvidaba. O que? O tío Pedro. O tío Pedro, eh! Por favor. Bueno, aparte temos aí ahora oito persoas de maneira sostible, 8, 9, 10, está aí tal. O sea que Moi podemos ben, aí ir todos moi ben. concursando. Bueno, en fin. Temos aí Ibai O tío Pedro, a tiro de pedra. O tío a tiro de Pedro. No, o tío Pedro convidado na próxima velada de Ibai, loitando el. Con Mr. Jagger. Aí está. E dalle unhas hostias que manda. Hombre. En fin. Tío Pedro. O viño, o viño. Ah, Non o viño. aparece por aí, eh. Non aparece, Non aparece, non bueno. aparece. Só vino tinto. Vino tinto. Y Bueno. vino Ah, blanco. pois xa non é albariño. Bueno, pode ser. Hai albariño tinto, No, non? ponían vino tinto e vino blanco. Bueno. Bueno, busca o viño do Obama. Xa verás. Sí. Así temos tento Mañán, de minutiños. Mirando pa móvil. A ver, pois imos facer o Quién quiere ser millonario este, non? Por favor. A ver, espera Tío que... Pedro, sección estrela deste Sí. programa. Podíamos recortar a sección Tío Pedro e poñela noutro podcast e tería máis escoitas que este programa? É probable. É probable. Veña. Non imos facer por non goder. Imos co tío Pedro. Dalle. Imos ter que facer unha pequena introducción do tío Pedro, este concurso que temos no marco do mellor puto podcast en galego do mundo. Yeah. O concurso do tío Pedro, aquel señor que se chama Abderrahim, Ídolo. que casou coa miña tía, que vive en Barcelona, que se atopou unha Vive vez en Barcelona, tío Pedro? Que se atopou unha vez. Vive en Barcelona? Sí, ese sí. Dato non estaba, eh? Ah, pero era moi fácil esa. Que se atopou Moi unha vez nun centro comercial a Aina en Barcelona. Correcto. Igual xa tiñas que saber esa. Bueno, pero podía estar de vacacións en Barcelona. Bueno, ou Non vive en sei, Barcelona. foi a ver o Gamper. Ou igual vive en Marrocos. Ou en Pior aínda, en Viladecans. Mira, mira que música de tensión. Bueno, a mecánica é moi sinxela. Silvio presenta algunha situación de tío Pedro e eu teño que adiviñar varias opcións se son verdadeira ou falsa. Unha vida variopinta de tío Pedro e tamén a de seu pai, Manolo Falcón, que se dedica basicamente a facer bullying a este home de forma sistemática. Estámonos rindo do bullying. Efectivamente, o tío Pedro. Hombre, aquí de toda a vida. No, pero bueno, carallo, bueno. Non me vai cambiar a sociedade a estas alturas. Imos a ver. Dalle. O tío Pedro. Yes. O tío Pedro. De profesión. Estou nervioso xa. Era. Era porque está xubilado xa. Non che vou dar máis datos. No, pero eu sou un tío listo, joder. A. Diplomático. De Monte Alto. B. Albañil. C. Cociñeiro. D. Traductor. A ver, hoxe teño a sorte de dispor do comodín do público, entón. Sí, sí. Diplomático, albañil, cociñeiro ou traductor. Podes, comodín do público Mira. A ou B. Diplomático, vou a descartar. Vale. Con todo cariño po tío Pedro. Pomos un pouco de contexto, vale? Sí. Para poder afinar ben. Sí, sí. É unha persoa nacida en Marrocos que veu a Barcelona nos anos 70, co cal Menos mal, porque se ven hoxe igual. igual non ven, sí. En fin, dende aquí estamos cos dereitos humanos, con todo, en fin, que veu nos anos 70, co cal igual pódeche dar pistas do seu traballo ou non, ou do tipo de traballo, non sei, diplomático, albañil, cociñeiro, traductor. Vale. Aquí din traductor, aquí no público. Aquí din traductor, vale, moi agradecido. Antes de preguntarlle a Uxío e Pablo, para non ver moi afectado na opinión, eu coido que albañil pode chegar a ser algo recurrente, facilón. Eu voume decantar por cociñeiro. A Din ver albanel tamén por aquí. Eu voume quedar con cociñeiro. Ah, tamén dixeron cociñeiro, aí as tres opcións, de momento non repetiu ninguén. Traductor. Diplomático descartan tamén. Sí, Twitch, sí. Twitch tamén descarta a vía diplomática. Nunca mellor dito. A ver, que decides vos? Nois. A min. Chéirame a traductor, non sei por qué, porque gústame Mourinho, entón quero xente que partille profesión con Mourinho. Moi ben. Uxío. Sí, supoño que nacendo en Marrocos sabrá falar árabe e tamén francés, pero eu voto por albañil, porque o tío Pedro era un tipo que sabía levantar os cementos. Gústame as teorías sobre o tío Pedro. Pois traductor, traductor. Pero neste concurso só xoga Alberto Montes. E el é quen ten que marcar, a ver se temos algunha máis. Diu, cociñeiro di que dimite despois da operación Xamón, din aquí. Grande, Belai. Veña, voume decantar diplomático, igual era a opción como random demais e traductora boa. Vale. Facendo un pouco psicoanálise da mente de Silvio Falcón. Sí. Como me pode enlear. Daquela, dixen enlear e daquela, cuidado, que estou a punto de ter unha cadeira na Real Academia Galega, eh. Sí. Vou dicir traductore. Resposta final. Traductor. De idiomas, eh. A resposta correcta, eh. Pomos esta aquí, este plano. A resposta correcta é cociñeiro. Oh, era a primeira opción que tiña. Jodícheme, Pablo. Hostia. Que ben che veu pa botarme a culpa, cabrón. Joder. Efectivamente, esta estaba moi pensada para tocar a moral, esta opción, eh, un pouco o diplomático, pois cantaba un pouco, pero claro, nos anos 70, se o pensas tampouco, non? Alguén que ven tal, Sí, pode ser. El algún xamón cortou. Claro, é hecho que hai. De Marrocos, non? Cortounos en Marrocos. Jamón canario, como Pedri. Non exerce xa entón. Pero pola idade eu non teño constancia. No, digo, coño, na súa casa tamén entendo que sí. Alberto, atréveste a responder unha segunda pregunta neste concurso do tío Pedro? Of course. Imos ver, segunda pregunta, concurso o tío Pedro. O tío Pedro era un avanzado ao seu tempo. Aí onde o ves? Home, non o puñen nunca en dúbida, eh. Eu xa teño cariño a ese home, eh. Eu non sei que cara ten. Fíxate que el, opción A, viaxou aos Estados Unidos nos anos 60. Guipismo, eh. Sí. Cuidado. Opción B. A mellor época pa ir. Tiña unha cámara de vídeo coa que gravou a miña primeira comunión. Buah. Tremendo documento tamén, eh. Pero actúa nos anos 60. Home, non, pero bueno, nos 90, non? Eu fixen na 96, 97, pois. A ver, ter unha cámara de vídeo nos 90 tampouco É que, é ¿dónde está? avanzado no seu tempo, eh? Non era hermano Lumière, tampouco, quero dicir. Pero vale, no, bien. A ver, como a ver. enunciado base, cómprocho. Bueno, é de Ourense, de Ourense. É por agrupar opcións e Agrupa, tal. agrupa. A ver, Cámara pa alí comunión. en Grou non tiña ninguén cámara, tamén che direi. Sí. En menos ver onde ver o vídeo ese despois. Podo facer un parentesiño? Sí. Un little paréntese. A ver, está Mira. jodendo o tío Pedro. Pois a mira, a primeira película que se gravou en Galiza foi Miss Lady en 1916, xa é Castelao facendo de cura. E onde se gravou? Aí lo dejo. En Grou non foi. Sí, na Illa da Toxa no Grove. No Grove. Na Illa da Toxa do Grove. Aquí a nosa audiencia xa terá visto Como que se chama a peli? Miss Leidia. Moi ben. Tampouco Pois había moita xente, non? Aí está o dato. Tampouco che colleron no casting, non, Alberto, nesa? Disponible en Filmin. Pa facer de toxicómano. Bueno, a ver. Centrémonos. O tío que Pedro. diga eu esa palabra ten carallo. Mira como estou de perfil, eh. Mira, o meu mellor perfil, eh, con esta nariz de fumar chovendo, eh. Opción A. Viaxou aos Estados Unidos nos anos 60. El como adiantado ao seu tempo. Como visionario, eh. Viaxando. Home, tamén o Magallanes de Grou. Moita xente xa fora antes tamén, claro, é que, en fin, ese criterio. Teño entendido que sí, teño entendido que sí. Opción B. Tiña unha cámara de vídeo coa que gravou a miña primeira comunión. Opción C. Traballou como cociñeiro para a plantilla do Barça. Trampa, trampa. E D. Foi convocado, cando era novo, Por Luis Enrique. A Eurocopa 2020. pola selección nacional marroquí de xadrez. Hostia, son moi boas preguntas e mellores respostas, cabrón. É que o tema é que Silvio, ao ver que isto funcionaba, cada vez se toma máis en serio, dedícalle máis tempo á sección do tío Pedro que ao seu traballo, a súa cadela e a súa muller. Dóbolo xa, esto sí que aquí sí que acerto. Na resposta non acerto, pero aquí acertei de pleno. Moi dende parabéns, xa de entrada, Ben. parabéns de entrada. Xa ganei eu, non? Sí. Gañache ti. Oh, se acerto é puro azar. Ben. Vale. A ver. Por aquí din xadrez. A primeira persoa que contestou. Convocado pola selección de Marrocos de xadrez, vou de atrás adiante, vale? Cociñeiro do Barça, entendo nos anos de Van Gaal, igual. <laughs> Non che vou dar detalles. Oe, que podemos decir? Tampouco. Ah, vale, será con Guardiola, seguro que sí. Non coñecín a ningún Hai cociñeiro. quen se sumou aquí a cociñou para o Barça. Vale, a outra era a cámara de vídeo para a comunión de Silvio, que esa vou a descartar por ser familiar, como que moi gratis. E a primeira de viaxar a Estados Unidos tamén me sona un pouco. Imos quedar cas dúas do final, vale? A ver. Ímonos quedar con cociñeiro pro Barça, que é como moi louco, pero á vez, por que non, factíbel, e convocado para a selección de Marrocos de xedrez. Qué tensión, eh. Entón, a ver, ahora vou deixar que falades vos diante, despois, como do que fixen antes, vaya. Que vos que credes? Cociñeiro do Barça ou axedrecista infantil? <laughs> Infantil, no? Xuvenil, xuvenil, xuvenil. Fútbol. Fútbol. Fútbol de gol, di Pablo, eu Xío. Pensa que antes preguntouche o de ser cociñeiro e ahora ser cociñeiro outra vez, un pouco trampa aí, non? Quizá. Xío meis, o Xío meis. Suspicious. Te la está metiendo doblada el falcón. One more time. Menos mal que son actor. <laughs> Axedrez, va. Ojo que aquí co do xadrez dixeron o tío Pedrerov. <laughs> Sería Petrov, non? Eu penso que encaixa máis. Pero gustoume, moi bo. Que máis hai? Que máis hai? Eu estou me perdendo das todas as Xadrez, as mensaxes. Barça. Vale, xadrez, va, xadrez, xadrez. Sí? Resposta Veña. final? Sí, vou estar en fin, igual, igual. Imos a xogar e aquí o importante é pasarlo ben. Pasalo ben e descubrir a vida de tío Peter, Onkel Peter, que é grande, grande, onde os haxa. Pero xadrez. En árabe hai que ver como din. Ese acerto fago balcónico. Sabes como se di tío Pedro en árabe? Non, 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 non. Tío Abderrahim. A resposta correcta era A B. Tiña unha cámara de vídeo coa que gravou a miña primeira comunión. Ai, caíches en todas, eh. Se, unha maneira moi ourensana de estar avanzado os seus tempos, eh? Bueno. Gravar un vídeo de comunión nos anos 90. Grazas, Uxío. Jesucristo. Pois estaba avanzado. Que vai a ser o próximo? Que tuvera wifi no ano 2015 ou que? Pois. Non debe ter, non debe ter. En Ourense non debe, en Ourense non creo que tivera. A ver, unha máis, final de tempada, facemos Veña, a terceira unha máis, unha máis, e xa imos. A xente está moi a prol desta sección, como Pero vimos este nos Pedro é comentarios. Pedro Falcón. Non, tes que escoitar programas para atrás. Ah, no, xa escoitín o do É outro familia día. política, é marroqué. É que a gracia Abderrahim. Claro, claro. Claro. Un último Pedro tío. Mira, cando acabemos esta sección imos ter que facer un sumalo todo, sabes? Collelo todo e facer un vídeo para YouTube que sexa todos os audios do tío Pedro. Por favor, encárgaste ti, ¿no? Epa. El juego de tu vida. Bueno, Dalle. imos. Os fillos Os fillos. do tío Pedro chámanse. Isto é moi difícil, eh? Estou máis nervioso que na selectividade. A. Silvia, Andrea e Joan. Silvia, Andrea e Joan. B. Abderrahim, Silvia e Andrea. Esto vaya pipas a pillar, tío. C. Karim, Laila e Fadila. D. Ovidio, Silvia e Laila. Un pouco de contexto por si queredes ver se vos estou timando ou non. O meu avó paterno chamábase Ovidio. O meu tío paterno chamábase Silvio, vale? Aí podo ter posto algunha cousa ou non, ou tal. Os nomes árabes tamén xogan un papel aquí. A ver. Sí, estou de acordo. Silvia, Andrea e Joan, a primeira opción. Silvia, Andrea, Joan. O sea, son dúas cativas e un cativo. Sí. Silvia, Andrea, Joan, vale. Vale, Abderrahim, Silvia e Andrea. Sí? Sí, Silvia, Andrea. Cambia Karim. Un, cambia un, aí, só. Karim, Laila e Fadila. E opción D, Ovidio, Silvia e Laila. Seguindo a teoría de aquí de amigo Uxío, por relacionar temas, ¿no? Antes falache do vídeo da comunión, ahora o vídeo. Sí. Sería como moi evidente, ¿no? Que relaciones unha cousa coa outra. Evidentísimo. Entón aí hai que fuxir xa desa opción e irse a nomes 100% Arabican, que é esa opción C. E a opción C, Karim, Laila e Fadila. Ou a opción A ou B, que hai unha mestura. A B é unha mestura A e a B é unha A é full de aquí. No, a D. A D é que ten o vídeo, por tanto, descartamos o vídeo da ecuación. Vale? Descartamos a D. Vale. E quédanos tres opcións. Tres opcións. A A, que é Silvia, Andrea e Joan. Silvia, Andrea e Joan. Joan. Porque vive en Barcelona. Sí. Joan é o derradeiro fillo nacido. Non ten por qué, non ten por qué. Vale, non vale. está en orde. Vale. Opción B. De feito, nin na correcta está en orden. Vale. Opción B. Non, esa non é correcta, por tanto. No. ¡Ah! B, Ou déxame creer que estou no certo. A descartada, Sí. B, D descartada, B, C, B, C, como son a B? A B, Abderrahim, Silvia e Andrea. E a C é Karim, Laila e Fadila. Respetaron ao primoxénito, é dicir, respetaron o pai, respetouse en tanto en canto lle deu o nome ao primoxénito. Sí. E a opción correcta é a B, Abderrahim, Silvia e Andrea. Por aquí no Twitch hai quen che defende a opción de Ovidio. Me como los huevos. Aquí Uxío tamén está defendendo. Ahora sí. E o vídeo non pode falar, iba a decir. Uxío non pode falar porque estaba comendo patacas. Sí. Pero dime que sí, que agora sí, que agora a súa teoría desmorónase. Desmorónase. Polo que sexa. Co cal, Alberte, queres Eu voume ti a Abderrahim, Silvia e Andrea. A opción B. Queres, Alberte, que marquemos a opción B? Sí, e mira que malia que me pese, non consultei cos meus compañeiros. Queres consultar? No, non quero, non quero, non quero, non quero, non quero. Se non o fixen, por algo é. Pablo Casal, ti que opción marcarías? Eu marcaría a mesma que Alberte. Como sabe quedar ben sempre Pablo Casal. A opción correcta. ¡Vamos! Ti xa diches a do vídeo, non? A D. Vou celebrar antes de, como vou fallar, podo facer unha celebración previa. Sí. ¡Vamos! Veña! A opción correcta. Neste última pregunta do tío Pedro da tempada era, vamos, que aínda están vivos todos. A opción C, Karim, Laila e Fadila. Aplaudo, aplaudo a toda a rapazada esa. O mellor comentario que nos chegou aquí foi: non lle puxo Pedro a ningún. É moi bo ese comentario. Que grande. Sí. Efectivamente. Deixa eso. No, home, no. En fin. Moi ben. Pois Oye, parabéns, Silvio, douche a man, literalmente, Moi ben. por esta sección e por emborracharme a cabeza. Hoxe casi literalmente. Sí. Con esta sección, con tanto baile, porque realmente non fun quen, nin esta, nin creo que na anterior edición do programa de adiviñar ningunha das respostas. Claro que catro opcións é un pouco ir a goder. Home, a ver, Pero bueno. un 25% de posibilidades está ben. E ir a goder, e ir a goder. Nos exames da universidade non restaba eu cando fago os tipos test. Pero que universidade? Eso que es? É verdad, perdoa. Oye, Chámanlle é o que ti entendes como casting. Vale, ponme segadoras de Tanxugueiras. Pero a ver. Así, é gratis. Sí, claro, e así Daste conta. rápido, en plan, veña. Daste conta. Mira, non me gustou moito a canción, eh? Eu non me escoitei aínda. Pois veña, pómola. Estou na, vou a pedir, pídoa. Ese é a do videoclip que parece a Panorama. No, non é esa. Ese é Pano Corado. Veña, escoitamos a ver, mira. Oh. Empeza así. Non lle fales encima. Ten como unha intro larga, non? Sí. Lévase moito agora eso. Sí, é verdad. Ten aí a O vídeo. No Spotify. Espera, a ver, espera. Sí, xa que imos foder todas as licencias posibles. No, pero mira, así de fondiño e tal, bueno, nin tan mal. Bueno, o que vexo no metro, a sección que traio dende que visito a casa de Silvio Falcón, no popular barrio do Born de Barcelona. Acostumo a vir en metro, a veces andando. Hoxe non me permitín esa ousadía de vir andando, no, porque me sudaban os huevos. <laughs> E agora teñen que estar quentiños agora. E agora tamén, co cal non quería doble ración de Leis al plato. Little, little. Sí. Entón, hoxe viña no metro coincidín con esa raza de non de persoa, de persoas, de parella maior que vén enfadada da casa, sabes? Sí. Xa queda, eu creo que con esa frase xa se entende, no? Veñen rosmando desde que saen pola porta da casa, Un pouco como era? Avelino, non? Efectivamente, Pepa Avelino, e Avelino. Pepa e Avelino. Correcto. Entón, que pasou? Eu iba lendo, pois, a veces leo. Pero que estabas lendo? Teño lido Mortadelo e Filemón? Teño lido libros enteiros, date conta. Eu estaba lendo, estaba un pouco absorto, pero esa parella de persoas maiores entraron no metro, sentaron, grazas a Deus que había sitio libre. Eu son de esa xente que nunca se senta no metro por non ter que cederlle o asiento aos vellos. O sea, non te sentas por vago. Fíxate tú, por non levantar. Fíxate tú que incoherencia, Sí. pero efectivamente. O caso é que se sentaron e o segundo a muller berrou: "Mascarilla!" <laughs> E eu, pero, que pasa? Caíuche, que eres unha? Falta? Que pasa? Porque enfrente súa había un rapaz tamén lendo, que digo, bueno, incívico, pero casa intelectual. Sí. Tampouco se ten que deducir, depende do que leas. Ten Pois cultura, se pero estás lendo non Crepúsculo, eres un subnormal. Pero estás lendo igual a Camilo José Cela, Ah. pois tamén eres un normal. <laughs> Non La colmena de mis cojones. Eso é. Entón, mascarilla! Aí ninguén reaccionou, só eu, que perdín o libro de vista, <laughs> e tiveno que coller casi a 3 metros de distancia. Entón, empezou a decir o seu home, dígolle algo? Dígolle algo? E o home, como vexas, mandas ti. Dixo, chegoulle a decir, eh? E digo, que matrimonio tan ben, que ben, Bien que ben avenido. Ben avenido, no? Moi ben. Total, que a muller, cun xeito un pouco exaxerado, dirixiuse ao rapaz, un rapaz estándar, un rapaz random. Concepto rapaz estándar, Díxolle, mólame, eh. El non tiña mascarita, mascareta, mascarilla, Mascareta. mascareta, tapabocas, bozal, que din os Miguel Bosés. En América Latina din barbijo, tapabocas, Correcto. cubrebocas. El non tiña, entón dixo, non teño, non podo poñer, sinto, tal. E a muller empezou a berrar, vou chamar a policía, me cago en, pero esto, eres un incívico, eres un tal, tal. Entón a miña pregunta é, a día de hoxe, quen é máis louco? O que non leva mascarilla ou o que se pon como un energúmeno barra energúmena porque os demais non a levan? Dito de outro A día xeito, de hoxe, no transporte quen leva a público hostia antes, non? Correcto. O sea, en un caso de violencia. Claro, eu aí púxenme de parte, líbreme Dios, do rapaz. Sí. Obviamente, pola vehemencia da vella. Pero claro, ahora xa está quedando en evidencia a xente que reclama o uso da mascarilla. Co cal, podríamos deixar de usala. Xa ti eres bando do rapaz. Neste caso. Podemos preguntar tamén. Quer dicir, eu son de poñela. E mira que eu teño esta barba xa de, sabes? <laughs> Non me fagas poñer a min un adxectivo. Teño barba de guitarrista de Meclán. Sabes? Que por esto queda moi pedante, pero bueno dicir, por exixencias do guión non podo afeitar ata outubro. No. <laughs> Jódeme, porque eu levo mascarilla, pero Ai, que barba. como se non levase, porque queda como, sabes? Queda como en altura, <laughs> sabes? Teño un andamio de pelo que eleva a mascarilla e non fai a función. Que barba tes aí. Corre toda a COVID, corre por aquí. A ver, volve ao tema, o tema. Quen é máis louco? Team Quen é máis louco? Rapaz. Quen é máis louco agora? O que recrimina con violencia verbal o uso da mascarela, mascarela en galego? Mascarela. Ou quen non usa mascarela no transporte público. Vanche dar o Claro, asunto. en Ourense, Vigo, Coruña, como non hai transporte público, <laughs> pois claro, a xente non leva mascarilla, sí. Que din aquí os compañeros? Non hai vitrás en Vigo, entonces. Bueno, sí. Si hai catro liñas de bus, pero ninguén colle o bus. En Vigo van todos en moto porque son todos macoquis. Non, fala. Di. Que a ver, podes estar medio loco. Por exemplo, a xente que a leva no metro, no vagón, pero cando chego ao andén quita. É que non é obligatorio no andén. Por eso, pero entón en plan, me la juego, porque o andén queiras que non tamén hai. Hai a mesma xente que adentro, non? Claro. Correcto, é un pouco a norma absurda. Entón podes decir en plan, ah, que mira qué loco estoy, que lo voy a hacer. Pablo, ti que dis? Home, a ver, eu non teño unha opinión desta, pero fíxome gracia cando Alberto comentou o do rollo de ser medio incívico e tal, porque eu un día fíxome bastante graza que iba un mozo diante miña pa entrar no metro e o tipo puxo a mascarilla antes de entrar e acto seguido chimpou por riba do torno do metro co tal de decir, é unha persona incívica solo ao 50%. Solo la puntita. Entón, faime moita gracia como algunha xente, sabes, interioriza unhas normas, pero non outras. Cívico no, cívico sí, pero non gilipollas. Ese é un pouco o resumo. Exacto, pois eu, a ver, nestas alturas eu quitaría e a xente que estivera máis ou menos concienciada ou que teña perigo de palmar, pois que a poña. Correcto. Eu son Pablo Casal Team. Pero, Sí. pero claro, isto é moi liberal, entón, pois quero dicir, eu ve que me diga o Estado que hai que facer, que son os que saben. O que Sigo sendo Pablo, eu son unha ovella do rebano. Unha ovella persona, que o di meu pai eso. Eres Ovella persona. Eres unha ovella persona. Digo como así como para faltar. Pero bueno. Eu estou de acordo, estamos todos de acordo, é moi aburrido, vaya merda de dicotomía. Claro, igual hai xente que ahora está como loca aínda, eh? Pero igual por eso somos colegas. Efectivamente. Igual por eso vai por aí, eh? Igual é que claro, é que se non se chichara, no, pon a mascarilla aquí subindo no ascensor que estamos moi xuntos. Igual mándasme tomar polo cu. Correcto. Contra todo pronóstico non pasou ningunha das dúas cousas. Bueno, O de estar, o de mandarme a merda. vai haber terceira temporada, en serio, do bueno carallo bueno? Non é que vaya a haber, é que a xente está o pedindo, é necesaria. É dicir, e aparte, no, ahora vou moi en serio por un momento, vale? Xa está, xa deixei de ser en serio. Foi ese momento, ¿no? Vai ser a tempada da consolidación. Aí está. Esto creo que o dixen ao final da primeira tamén. Xa, A pero ver, ahora en serio, vos credes que vai haber máis temporadas de COVID ou de bueno carallo bueno? Xa estamos gañando ya a COVID xa. Hai, exactamente. Hai máis, como se chamaba esto? Como se chamaban as ramas, no, como era? As olas. No, olas no, as No, as variantes. variantes. Hai máis variantes do bueno Viño carallo de variantes. Efectivamente. Viño de variantes. Oh. Wow, viño de variantes. Eh, Está de É masticala. o título do programa de Está hoxe. de masticala, está de masticala profundamente. Mira, perdemos cinco espectadores. Que tiñades catro. Ah, xa os Bueno, perdemos canto aí. tempo levamos? Que eu sí que é certo que pedín a tarde hoxe. Eu sabes que teño dúas empresas. A empresa propiamente dita e a familiar, que é moito máis exixente. Sí. É dicir, aí non podo pedir días así como así, que digo, pum, asuntos propios. O sea, que queres ir tomarlle un cubata aquí ahora abaixo. No, quero dicir, no, eu quero rematar o programa con xeito, Sí. pero mandarlle unha cervexa despois. A ver a que prezos, eh? Dúas. Porque se... Cuidado. Bueno. Bueno, paga a producción. Xa se encarga a produción, xa se O productor do programa, Pablo Casal. Ahora igual mudan un pouco as subvencións. Ahora que lle deron o toque aí o meu amigo, o meu tocayo, igual. Sí? Subvencións, sí. Subvencións? Sí, eu creo que Sí, tú crees? Eu creo que sí, vai haber subvención po bueno carallo bueno, vai haber subvención. Sí. Vaino subvencionar. Pero liña de crédito. Feria de Abril, Barcelona. Espera, espera, que pomos aquí cámara. Mira, O mira, noso patrocinador aquí, Alberte. Quero dicir- Aquí, Alberte. Vale. Feria de Abril de tamén Cataluña. Tamén con un que se vexa, no? Sí, pero Mira. os dous. Mira. Mira, este é o clip, mira, aí, toque, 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 toque. Mira, o tema, un gif, temos un gif aí. Sí. Estamos beben, somos galegos, somos galegos. Facemos un programa en galego en Cataluña e bebemos en vasos de la Feria de Abril. Que hai máis ecléctico? Que hai máis español? Que darlle a Creu de San Jordi a Estopa. Oh, que opinas diso? Que opinas diso? Ah, eu super a tope. Eu Pero aquí hai xente que Eu a topísimo, eu a topísimo. Non hai nada máis catalán que Estopa. Sí, Leo Messi. Esa era unha liña de debate onte Estopa en Twitter, eh? no consulado catalán cando o fagan. Por suposto. Aí está. Quen debería estar no consulado catalán? Imos acabar con iso. Acabamos con iso. Messi, Messi, Estopa, por irnos do fútbol. Pep Guardiola, eu penso que Marta Ferrusola. Claro, eu iríame do fútbol xa, entón, Marta Ferrusola, eu diría Gerard Quintana. Sí, iba a decir Albert Pla, pero Gerard Quintana gústame máis. Que máis? No, estou pensando nun actor, pero Alberto Montes, non? Albert Boadella. Pepe Rubianes. Eva Gial. Eva Gial. Bueno, Eva Gial. Vale. Bueno, pois ata aquí o programa de hoxe. Moitas grazas por escoitarnos. Por vernos, inclusive. Sí. Os que nos escoitedes en audio, podedes ir a YouTube, que alí vai estar colgado este programa. Vai estar colgado o programa, non ten desperdicio. Saen un momento o Xío e Pablo. Sí. Pedimos disculpas dende aquí, pero polo demais un programa moi está ben. Está ben, a verdade. Non é mellor que os outros, porque todos están ben. Bueno. Pero cuidado, igual sí. Está ben, igual sí. Eu dáballe. Aí xentiña, sabes que non, pues, dache un pouco de tal. Ata a vindeira tempada, Alberto. En setembro volvemos porque somos ti es medio funcionario. Sí. Funcionario E ti eres enteiro. medio actor. E eu son actor, medio actor, no, cabrón. Home, a faltada é de ida e volta. Hasta o último minuto. Hasta o último minuto. Total, 2 meses de vacacións, se non máis. Inda non sabemos, pero terceira tempada vai haber. Sí, Así que pero no, o do 2 meses de vacacións sí que o sabemos. Sí, eso seguro, Sí, eso está aí apuntado na axenda. Dígocho eu. Aí todo marcadiño, día É este dicir, tamén, o que ven. Hai expectación pa nosa volta. Pilar Pero Rahola tampouco no, tanta. Pilar Rahola no consulado catalán. Ojo, Home. o noso público, perdón, que Está en tantos sitios. Setembro, volvemos. Bueno, carallo, bueno. O mellor puto podcast en galego do mundo. Porque non hai Veña. tantos. Saluda alí a máquina. Veña. E non saquei camachada, eh? Ui, casi, Ah, sí, un pouco sí, un pouco sí. Pois listo.